no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, damos a benvida a unha nova edición de Informar, que comezaremos falándolle de boas novas para o cerco, posto que Bruxelas autorizou o acordo para a pescaría da sardiña. Estaremos tamén en Cabo de Cruz, onde se vai construir un novo centro deportivo para o Club de Remo. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. Satisfacción moderada entre o cerco galego tras coñecer que disporán de 14.000 toneladas para a pescaría da sardiña. Rianxo verá mellorada a súa rede de saneamento grazas á construción dun colector e do tanque de tormentas. Luz verde o proxecto de construción dun novo centro deportivo para o Club de Remo de Cabo de Cruz despois de que o Pleno aprobase a cesión de terreos a Portos de Galicia. A flota galega disporá de 14.000 toneladas de sardiña para este ano, aínda que valoran positivamente que se alcanzase un acordo, consideran insuficiente esta contía. Despois de que Bruxelas dese luz verde o acordo entre España e Portugal para a pesca de sardiña, o cerco galego confía en conseguir un incremento da cota. Disporán a partir de maio de 14.000 toneladas, contía que podería incrementarse en 7.000 máis se os estudos biolóxicos constatan a recuperación do recurso. Non é nada, pero dentro do malo, pois nós tamén quedamos de acordo a setar, porque é moito mellor a setar isto con xerre. Que pasa? Pasa que a nós tócanos cada barco, pois tócanos 7.000 e non chegamos aos 8.000 kilos para todo o ano, claro, isto prácticamente non é nada. Entonces, nós o que estamos pendientes, que a sardiña está se recuperando, e a ver se temos suerte agora cando faga un estudio no mes de julio, e que dían 7.000 toneladas máis. Mentres tanto, dende a Cerga teñen previstas futuras reunións para establecer o reparto de cupos por meses, de xeito que a pescaría se poida prolongar ata o mes de novembro. Nós agora seguramente nos chamarán a Madrid para facer unha reunión a ver cos cupos que vamos a salir. Nós desde a nosa asociación mandamos 3.000 ahora a salir, 3.000 o primer mes e despois só coller junio, julio e agosto pasar a 6.000, se somos capaces de aguantar a cota, claro. E despois a partir de aí baixar outra vez hasta noviembre, que este ano xa cerramos en outubro, a ver se somos capaces de chegar a noviembre con 3.000. Tras anos de reducción de cotas, a flota do cerco comeza a constatar a recuperación da sardiña. Por esta razón entenden que é preciso plantexar cara ao futuro novos termos para a negociación con Portugal, que resulta moito máis beneficiada que España neste reparto. Nós tamén estamos bastante preocupados porque o reparto que temos con Portugal non é xusto. Porque Portugal ten 110 barcos de cerco. E nós, como somos Cantábrico e Noroeste, malo Golfo de Cádiz, que estamos todos incluídos, en total somos 380. De 380 das 14.000, Portugal pois levas o 77% e nós levamos un 33%. E claro, estamos falando que isto é discriminar total. Pero nós, cando se negocia a España, sempre perdemos. Váyanos en Bruxelas, perdemos. Con Portugal, perdemos. E con todo o mundo perdemos. Pero, bueno, esperemos que isto, cando se poda abrir un pouco máis de sardiñas, que se recupere, que se vai a recuperar, pois que haga un pouco máis de sentido común e que se reparta un pouco máis xusto. Porque xa dixo, nós tócanos 7.000 kilos, casi 8, pero non é nada para todo o ano os barcos. Que facemos con eso? E dános a vida, que tamén hai que reconocelo, que a flota vasca en estes momentos da sardiña, están os bonitos, senón nada, Entenden tamén que deberían artellarse liñas de axuda para compensar as perdas, especialmente para a flota de baixura, que se ve obrigada a parar polas estritas restriccións que impón a reducción de cotas. Hai unha flota pequena que non ten onde ir. Sardiña non pode coller nas rías. Xurelos nas rías non sai, que hai que vir a fora as pedras. O tempo está malo, sabemos como está o temporal.
Joder, é que polo menos que teñan un pouco de sentido común e que digo, pois mira, vamos a intentar pagar isto. E máis despois os portugueses cobran todos os meses, que aquí sempre se cobra un ano despois. A eurodeputada de Ague, Lidia Senra, vén de presentar máis de 80 alegacións para exixir un control máis riguroso na acuicultura. A eurodeputada galega propón unha serie de cambios sustanciais no proxecto de informe que manexa a Unión Europea, que segundo ela pretende favorecer a imposición do sector acuícola industrial a nivel europeo e relaxar os controis para autorizar novas explotacións. Para a propia Senra, trátase dun intento claro de favorecer as empresas multinacionais e os inversores. Entre outros aspectos, a eurodeputada galega sinala que non debe considerarse sostible ningún tipo de acuicultura que use fariñas e aceites de pescado para alimentar os peixes en cautividade, xa que supón seguir sobreexplotando os caladoiros para coller os peixes necesarios para elaborar os piensos. Tamén entende da necesidade de que a normativa sobre saúde animal na Unión Europea teña en conta a gravidade dos danos que provocarán nos ecosistemas os medicamentos para o tratamento de infeccións e enfermidades e os impactos que terán na saúde das persoas que coman peixes e mariscos procedentes do cebo industrial. Ademais, Senra exixe unha avaliación exhaustiva dos impactos económicos, sociais e medioambientais dos proxectos acuícolas, tanto antes de conceder a autorización para levalo a cabo, como para acceder ao financiamento do Fondo Europeo Marítimo e de Pesca. Tamén se amosa preocupada polo impacto que unha relaxación das condicións para implantar estas explotacións acuícolas tería sobre o sector da pesca artesanal, segundo ela xa bastante maltratada polo reparto desigual das cotas de pesca. Rianxo porá fin a varios puntos de control de vertidos coa construción dun novo colector e tanque de tormentas financiado pola Xunta cun investimento de máis de 6 millóns de euros. Unha vez autorizada a semana pasada a actuación por parte do Consello da Xunta, a obra segue a avanzar na súa tramitación coa súa licitación. Trátase dunha actuación de gran importancia, presupostada nuns 6,5 millóns de euros, e que virá resolver os fallos no funcionamento dos bombeos debido á elevada filtración da auga á rede. A actuación amplamente demandada en Rianxo virá a solucionar tamén os graves problemas de verteduras industriais que afectaban tanto á rede como ao colector xeral como á propia Edar, insuficientes para asumir todo ese caudal. A obra, incluída no Plan de Saneamento Local redactado por Augas de Galicia, prevé a instalación dun novo colector interceptor e un novo tanque de tormentas. Esta actuación levará aparellada tamén as obras de ampliación da actual estación depuradora por un importe de máis de 7,5 millóns de euros, polo que o montante económico ascenderá aos 14 millóns de euros, financiados nun 80% polo programa europeo FEDER. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. O BNG da Pobra demandará no Parlamento que se acometan unha serie de melloras nos viais que circundan o porto pobrense. O BNG da Pobra levará ao Parlamento galego mal estado da rúa Xerardo Fernández Albor e a súa continuidade ata o Paseo dos Areos. A zona está en moi mal estado, co firme cheo de fochancas, o que representa un perigo tanto para os peóns como para os vehículos. Segundo explican os nacionalistas, a conservación do lugar depende exclusivamente de Portos de Galicia, que non asume as súas responsabilidades. As rúas que veñen desde a estación de autobuses hasta a parte posterior da Praza do Mercado, da Praza do Peixe, están nun estado lamentable, pésimo. Esas rúas son titularidade de Portos de Galiza, aínda que nos cobra por cada feira que facemos cada un dos mércores, pola feira local dos mércores, en cambio non asume as súas responsabilidades no mantemento e bo cuidado destas dúas rúas. Xa que non viña a solución dende o eido municipal contactar co grupo parlamentar do BNG no Parlamento de Galiza e levar así isto a nosa Cámara Alta para que Portos de Galiza asuma a súa responsabilidade e leve a cabo as obras que sexan necesarias para a mellora destas vías. O deputado autonómico Xosé Luís Rivas achegouse tamén á Pobra para comprobar o deterioro destas rúas.
acabo de sufrir esa falta de sinalización, é dicir, aparquei aí e realmente é un galimatías. Imagínome esta aparcadeiro e estas rúas super transitadas no Brao. Bueno, realmente é un labirinto, non? Portos de Galicia instalará 30 novas prazas de amarre en Campelo. A actuación ascende a 50.000 euros. O presidente de Portos de Galicia presentou esta mañá na sede desta entidade en Pontevedra o proxecto de embarcacións pesqueiras en Campelo, no concello de Poio, unha iniciativa que constará de 4 módulos de pantalán que a súa vez habilitarán unha liña de atraque de 42 metros co fin de crear 30 novas prazas de amarre. As prazas son, en función dos datos que nos dou a propia cofraría, 24 de 6 metros de eslora por 2,6 metros de manga, 5 prazas de 8 eslora por 3,45 de manga, e despois hai unha praza máis, unha embarcación xa de unha dimensión maior, que son 10 de eslora por 3,95 de manga. Este proxecto terá un custe estimado de 50.000 euros e un prazo de execución de 3 meses. Co cal, Durán Hermida agarda ter estes traballos rematados antes de que remate este verán. Iso quere dicir que como o verán me parece que chega hasta o 20 de setembro, empeza o 21 de xuño, ao mellor non está o 22 de xuño, pero pode estar o 19 de setembro. Quero dicir, digamos, entendamos esta previsión dos técnicos de Portos de Galicia nun sentido amplio. Eu, a finais de verán, como moito principios de outono, debera estar culminada a actuación, o cual vai a permitir que no vindeiro inverno os profesionais da Cofradía de Pontevedra que utilizan a dársena de Campelo pois poidan ter esa mellora importante nesa instalación portuaria autonómica. Con esta nova actuación, o presidente de Portos de Galicia anunciou esta mañá que a nosa comunidade pechará este 2018 con 1.300 novas prazas de amarre. O Concello de Boiro vén de ceder unha parcela a Portos de Galicia para a construción dun novo edificio para o Club de Remo en Cabo de Cruz. O Club de Remo de Cabo de Cruz contará con novas instalacións. A creación deste centro suporá un salto cualitativo para a entidade deportiva, que contará con todo tipo de servizos, incluído un foso de remo. É un edificio que casi se vai entrar casi en 2 plantas e media a 2.000 metros cuadrados, onde vai haber un gimnasio potente de máis de 200 metros cuadrados, creo recordar. Vai haber unha zona para coches, para ter as embarcacións de 400 metros cuadrados, e sobre todo unha cousa moi importante é que vai ir un foso de remo. Depois outro tema importante era o tema dos vestuarios. Vai haber uns vestuarios modernos, amplios, asequibles, para poder entrenar ao mesmo tempo tanto rapaces como rapaces, ou homes e mulleres, e despois, todo o que será as oficinas administrativas, salas de trofeos, etcétera. Isto é o máis relevante. É un club de remo que se pasará a ser, estar á vanguarda dos mellores clubes de remo de Galicia. Eu espero que quede moito mellor. E, a estas alturas, decir que o inicio dos trámites para a construción deste centro será posible grazas á cesión dun terreo municipal a Portos de Galicia. Era preciso este paso, posto que o inmoble se ubicará nunha parcela mixta, parte de titularidade municipal e outra autonómica, polo que era necesario unificala para solicitar a concesión. Como hai algunhas parcelas que eran dentro do porto, dentro do que é esta zona que parece toda portuaria, que eran propiedade do Concello, como o edificio se vai a facer entre parcelas, unha parcela mixta que é a propiedade de Portos e a propiedade do Concello de Boiro, unificar esa parcela, segregalas, xuntalas e aprobalas, que é o que levamos en estes momentos a pleno, para poder facer o edificio. Pois xa se podrá tramitar a concesión anticipada para que vayan traballando, e depois podemos ir xa sacando, se non hai ningún problema de informes de medio ambiente, que tamén nos requeriron, e de outros informes sectoriales de organismos da Xunta, está todo en vía libre. Unha vez superado este trámite, o Executivo agarda que o novo centro poida entrar en servizo a finais de 2019 ou principios de 2020. Todo dependerá da tramitación de diversos permisos e informes, así como do desenvolvemento das obras.
no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.